porque os concellos teñen a potestade para parar estes proxectos, que se poñan do lado da xente, que se poñan do lado da protección do medio rural, da protección do noso patrimonio natural. Toda a sociedade no seu conxunto debería ter a posibilidade de expresar a súa opinión. Que aportan neste momento os macroparques eólicos e as súas líneas de alta tensión? A contaminación acústica, por outra contaminación lumínica e por outro lado está as ondas electromagnéticas de baixa frecuencia. Non se pode implantar eólicas por todas partes sen ter en conta o futuro dos nosos. Contra eólicos no monte hai que defender a xente. Abondan cos máis dos 4.000 muiños que xa reventaron de maneira impune as nosas serras. Ante todo, defendamos o mar, defendemos os ecosistemas e defendamos a pesca. Non queremos estes parques eólicos. Fora parques eólicos de Galicia. Galicia chama por ti cando non estás co feitizo da morriña. Vale a pena loitar. Porque non nos voten, porque non nos deixen sin vida, porque non nos expulsen. Polo territorio, por Galiza e a súa xente. E ánimo nas loitas colectivas. Un plan sectorial eólico obsoleto que ocuparía case un 30% do territorio galego sin unha avaliación ambiental estratégica. Transición enerxética ou depredación? Numerosos técnicos e xente recoñecida do noso país falaranos desta cuestión tan delicada. Unha asociación defendendo a terra, o territorio, o patrimonio natural, a biodiversidade e, sobre todo, a xente. Defendéndoa, por exemplo, da opacidade na tramitación dos parques eólicos e as súas graves afeccións. Os proxectos non contan con estudos hidrolóxicos e hidroxeolóxicos que garantan a supervivencia das augas, tanto superficiais como os humedais, as subterráneas e os manantiais. As propiedades que quedan dentro das poligonais terán afeccións urbanísticas. Os eólicos a só 500 metros das vivendas causarán problemas para a saúde, igual que as liñas de evacuación de alta tensión asociadas. Polo territorio, por Galiza e a súa xente. O mar non se vende. O mar é para pescar, para disfrutar del. E en Galicia levamos moitos anos pescando e disfrutando del. E queremos seguir traballando na pesca e seguir disfrutando dos nosos mares, respetando os nosos ecosistemas. As industrias eólicas mariñas non son compatibles ca actividade pesqueira. As industrias eólicas mariñas non poden instalarse nos nosos mares. Ante todo, defendamos o mar, defendemos os ecosistemas e defendamos a pesca. Iso é o que o sector pesqueiro galego vai facer aquí en Galicia, guste ou non guste. Os parques eólicos que se están a proxectar nestes momentos en Galicia agudizan un proceso de concentración de capital que se ven dando no noso país desde hai moitos anos. Case o 90% de toda a potencia eólica instalada está en mans de grandes grupos enerxéticos internacionais ou fondos de investimento de diferentes países, como poden ser Estados Unidos, Luxemburgo, Noruega, Países Baixos ou China. Por outra parte, máis da metade desta potencia eólica instalada está controlada por só 4 grandes grupos enerxéticos que teñen capacidade para influir non só nas decisións políticas en materia enerxética, sino tamén noutros ámbitos como o financeiro. Isto significa que os beneficios que se obteñen polo negocio eólico en Galicia non repercuten no noso territorio, senón fora das nosas fronteiras. Por outra parte, o marco regulador existente fai que as comunidades locais, os propietarios e as propietarias de terra, as persoas que se dedican á agricultura ou á gandería, ou que se dedican a actividades ligadas ao mar, ou relacionados con outros sectores económicos,
teñen un papel completamente pasivo a hora de decidir como deben ser eses proxectos, onde se deben instalar ou se deben instalar ou non. Iso fai que exista unha clara repercusión negativa sobre moitos sectores. Non só polo impacto directo que poden ter, por exemplo, sobre o valor das vivendas naqueles casos que estas se sitúan cerca de parques eólicos instalados ou que se van a instalar, ou polo impacto que ten sobre o propio territorio as obras realizadas para a instalación destes parques eólicos e o espacio que é ocupado por eles mesmos, ou o impacto paisaxístico que vai a repercutir en moitos ámbitos como poden ser os ligados á actividade turística. Hai que pensar que moitos destes parques eólicos sitúanse en lugares moi visibles no cumio dos montes, ou mesmo existen proxectos para instalar parques eólicos dentro da plataforma continental. A plataforma continental galega é unha plataforma moi estreita. Iso significa que necesariamente se van a ver estes parques eólicos, os aeroxeradores que teñen unha grande envergadura e que, polo tanto, o impacto visual vai a ser moi importante. Ademais, é imposible que, estando dentro da plataforma continental galega, non teñan impacto en actividades como poden ser a pesca de baixura ao litoral ou mesmo, en algúns casos, en actividades marisqueiras. Por iso é tan importante que as comunidades locais e todos os sectores que se poidan ver afectados teñan a posibilidade de dar a súa voz, de expresar aquilo que consideran para o seu futuro económico, para o seu futuro como comunidade, para o seu futuro como actividade productiva. Hai que pensar que o recurso eólico é un recurso de todo o mundo. Aínda que a Administración galega ou a Administración española teñen o deber de pelar por estes recursos que son propiedade de todos, toda a sociedade no seu conxunto debería ter a posibilidade de expresar a súa opinión. Temos que unir forzas e temos que loitar contra o expolio, contra a depredación do territorio que suporía a construcción de parques eólicos no noso rural. Estes proxectos non teñen ningún tipo de xustificación dende un punto de vista enerxético, non teñen ningún tipo de xustificación dende un punto de vista do modelo sostible, desenvolvemento sostible, todo o contrario, o que traerían sería devastación porque suporía a destrucción das fontes de agua naturais, a destrucción dos ecosistemas naturais, polo tanto, temos que loitar para parar esta barbarie. E temos que exixir tamén ás autoridades, ás institucións que de feito teñen potestade para paralos, porque os concellos teñen a potestade para parar estes proxectos, que se poñan do lado da xente, que se poñan do lado da protección do medio rural, da protección do noso patrimonio natural e impidan a construcción destes parques eólicos. Vamos a ver, quen é o que entende o que queren facer en Galicia? O que queren facer en Galicia coas eólicas? As eólicas que nos veñen non son para mellorar Galicia, senón todo o contrario, son para expoliar os seus recursos, unha economía de puro expolio, unha economía puramente colonial, que no lugar de deixar a Galicia como unha comunidade autónoma propia, convértena nunha colonia atípica daquelas do século XIX. Non deixan a nosa paisaxe nun estado aceptable, senón que a modifican moi negativamente. Non queremos esta invasión eólica. Se isto non cambia, os nosos políticos van a ser cómplices e compinches. Aportan neste momento os macroparques eólicos e as súas líneas de alta tensión á poboación? Nada, non deixan nada bo. Arrasan cos territorios e iso deixan perxuicios aos veciños. Os que realmente se han beneficiado son estas grandes empresas eléctricas que levan os beneficios caídos do ceo e non axudan, por suposto, a cumplir os obxectivos máis importantes, que é erradicar a pobreza enerxética e a frear o cambio climático. A proposta que o cidadano lle gustaría que invertiran sería a do autoconsumo. As alteracións sobre a saúde e a calidade de vida das persoas en relación cos aeroxeradores teñen maioritariamente tres causas. Por un lado está a contaminación acústica, por outra a contaminación lumínica e por outro lado está as ondas electromagnéticas de baixa frecuencia. En canto á contaminación acústica,
vemos que provoca enfermidades como cefaleas, irritabilidade, alteración do sono, alteración da memoria, falta de concentración, migrañas. Existe tamén un efecto que son as sombras parpadeantes, que ten que ver con unhas sombras que se proxectan cando xiran as pás dos aeroxeradores e teñen o sol detrás. Isto provoca un efecto moi estresante e chega a provocar incluso crisis epilépticas. A terceira causa de alteración sobre a saúde ten que ver cos campos electromagnéticos de baixa frecuencia, que está relacionado con leucemias de certos tipos de cáncer. En todos os casos, a poboación infantil vai ser sempre a máis perxudicada. Estes días estive vendo un lema co que coincido completamente, pero que me fixo pensar. Di algo así como, primeiro roubanos as terras e despois véndenos enerxía. E eu creo que non só nos rouban as nosas terras, están nos roubando a nosa vida. Están expulsándonos da nosa familia, da nosa parroquia, da nosa veciñanza, da nosa cultura, dos nosos sabores. Están nos expulsando directamente para roubarnos todo, toda a riqueza que temos. E por eso é polo que creo que vale a pena loitar. Porque non nos boten, porque non nos deixen sin vida, porque non nos expulsen. Así que cada quen, pois, nas súas organizacións, nas súas conversas, nas súas casas, eso é o que realmente pode facernos que esta loita teña sentido, que esta loita a ganemos, igual que outras moitas. Así que eu só quero dicirvos que loito pola vida e ánimo nas loitas colectivas. Pedironme a miña axuda e a regueifa está presente. Contra eólicos no monte hai que defender a xente. Hai que defender a xente. Xa vos digo o que pasa. Eu non quero eses contos preto da porta da casa. Porque mirad unha cousa e prestademe atención. O único que van facer é toda unha usurpación. Pa que medren 2 ou 4, iso é o máis probable. Defendede a vosa terra que esa non é renovable. E agora xa remato. A regueifa se comprende e declara unha cousa que Galicia non se vende. A cantidade, a calidade e a densidade de xacementos arqueolóxicos catalogados e os que aínda non coñecemos por falta de prospección ou porque son xacementos invisibles na nosa terra non permite a instalación de máis parques, de máis macroparques eólicos no noso país. Abondan con máis dos 4.000 muiños que xa reventaron de maneira impune as nosas serras. O monte, os cumios, as paisaxes, algo tan representativo, un sinal de identidade da nosa Pachamama, da nosa terra, do noso fogar. Galicia non pode ser un negocio especulativo. Galicia chama por ti cando non estás co feitizo da morriña. Fai que a queiras por tanto que nos dá. E xunto co petón do lobo, ímola a cuidar. Solo existe un camiño. Isto non é unha transición enerxética, é a depredación enerxética, a depredación do rural galego.